as persoas convidadas da promotora desta iniciativa que están entre o público asistente. E tamén a propia comisión promotora, non só por presentarose aquí a ILP, senón pola dignidade do traballo de recollida de asignaturas e de explicación da situación pola que pasa a nosa maltreita sanidade pública. Iso é militancia social. Porque a democracia apelexaron as mulleres e homes antifranquistas, as que non se lles homenaxea. Sin embargo, roubáronos a primavera e hoxe el día xa non temos democracia. Probablemente as iniciativas legislativas populares cesan dos poucos resquicios que lles queda ao pobo para participar nas institucións. Así que por iso, e somente por iso, esta toma de consideración deberá ser apoiada pola maioría, polo respeto á vontade do pobo. Pobo que nos di día tras día que está farto. Pobo que nos di que non vai soportar perder os seus dereitos sen mover un dedo. Por iso, entendo que están hoxe aquí, porque estamos a perder os nosos dereitos e non los están a roubar como nos roubaron a democracia. O dereito á saúde, básico para a vida de calquer ser humano, está cada vez máis restringido no noso país, tanto que semella xa non serlo, porque algo que se finxe o teito de gasto ás leis de mercado deixa de ser un dereito. A nosa sanidade pública esmorece entre campañas e promesas electorais. Se a mentira e a falsa promesa fose delito, non chegaríamos presidios para acoller a tantas persoas. Pero aquí, como non só non é delito, sino que nin tan sequera é ilegal, a dereita se farta de mentir e mentir prometendo cousas que nunca fai. Como prometeron, precisamente, os servizos de radioterapia, resonancia e hemodinámica para Ula. 12 longos anos de obras para rematar o Hospital Lucus Augusti. 12 longos anos cunha inauguración que seguía retrasando e retrasando no tempo, cando estaba prevista e prometida para 2002 polo señor Cochón, conselleiro de Sanidade naquel entón. Daquela non estábamos en crise capitalista, estábamos en fase de burbulla inmobiliaria e, sin embargo, tampouco foron quenes de cumplir a súa promesa. Pero pasaron os anos en 2010, cando comezaba a plantexarse os primeiros traslados, os servizos de hemodinámica, radioterapia e resonancia eran tan só xa unha promesa. Nos dicían que en pouco tempo mercarían a maquinaria. E chegou 2011 e inauguración oficial. Todavía sen a maquinaria prometida, con moitas camas pechadas que o seguen a actualidade. Pero non importaba. Unha grande fileira de coches oficiais se agolpou ás portas do hospital. Por certo, sen pagar parking, algo que teñen que facer agora mesmo as doentes e os doentes do hospital. Sacáronse moitas fotos, algunhas incluso se conservan nas redes sociais. E o presidente Núñez Feijóo e a conselleira Farjas, hoxe ministra, voltaron mentir para os medios de comunicación. Afirmaron que nuns meses ían estar disponibles os servizos de radioterapia, medicina nuclear e hemodinámica. Uns meses, 2011. E ante a demora, en novembro de 2011, o Parlamento aprobou por unanimidade unha moción que solicitaba poñer en marcha a hemodinámica no prazo de 6 meses. Pero tamén era mentira. Que non pense o pobo que, desgraciadamente, as cousas que aquí se aproban se fan por parte do goberno. Non. E así foron pasando os meses. Meses que durante os cales, por suposto, as mulleres e homes de Lugo seguían infartando, seguían padecendo cancro. E tamén seguían sendo desplazadas e desplazados en ambulancias ata 150 km nalgúns casos para seren tratados. E así seguen. E agora, despois de prometer e dicir que eran servizos moi importantes, dende o goberno e dende o Partido Popular xa nin se lembran. Agora xa non é importante. Agora poden obviar os datos que xa se mencionaron aquí e que daba pasada a unha Sociedade Española de Cardioloxía, alertando que a mortalidade en Lugo por infarto dobraba a das áreas de Coruña, Vigo e Compostela. Obviando que, segundo os propios datos do Hospital da Coruña, o tempo no que unha persoa infartada é atendida dobra o tempo para alguén de Lugo que para alguén de Coruña. 178 minutos. Unha barbaridade. Porque a pesar deste tratamento medicamentoso, é imprescindible un cateterismo de urxencia. Claro, un servizo de hemodinámica, servizo que Lugo non ten. Porque entonces dixo, entonces do prometido, a Xunta, como quen dá unha esmola, decidiu abrir unha simple sala de hemodinámica.
que non resolve a atención urgente, que abre, como se dixo, de 8 a 3. Os pacientes e as pacientes graves seguen sendo trasladados e trasladadas en ambulancia a Coruña. 178 minutos, case 3 horas, o dobre de mortalidade. Iso, só iso, deberá ser motivo suficiente para dispor dese servizo. Por responsabilidade, por humanidade, por dereitos e incluso por economía. Porque a Consellería segue a gastar cartos nos traslados dando hospital, no hospital ULA hai espacio e dependencias suficientes para este servizo. Non se lembran tampouco das súas promesas cando, como xa vimos nesta legislatura, vostedes, señoras e señores do Partido Popular, votaban en contra de que ULA dispusera de medicina nuclear e radioterapia, obviando que o seu partido e o seu presidente prometeu estes servizos, obviando o calvario que se están facer a pasar as persoas enfermas de cancro, porque vostedes queren, porque vostedes votan. Porque cando votan non dotar estes servizos ao Hospital de Lugo, votan que sí a obrigar as persoas enfermas de cancro a percorrer ata 150 km en ambulancia para darse o seu tratamento. 150 km, persoas enfermas de cancro. E persoas que non viaxan, por certo, nas comodidades, esta distancia nas comodidades de algúns dos coches oficiais, senón que viaxan con outras persoas enfermas que tamén van a darse radioterapia e logo voltan xuntas. Polo tanto, teñen que agardar no centro sanitario a que todas e cada unha das persoas rematen o seu tratamento. E ainda por riba, soportar o repago do transporte. A alternativa é, como se dixo aquí, custearse un coche propio. O resultado, polo tanto, en calquera dos casos, é pagar pola incompetencia de quen os goberna. Persoas que teñen que perder unha mañá ou unha tarde completa, día sí, día tamén, para 10 minutos de tratamento. Con auténticas historias a penosidade de que depende dun transporte tan solicitado e está tan enfermo. Son persoas que en moitos casos, por lógica, están cansas e febres e teñen que agardar horas en salas de espera. Non sería máis lógico que houvese radioterapia na provincia e aforrarse quilómetros de desplazamentos, gastos en ambulancias e sufrimento innecesario. Pedir igualdade de dereitos sanitarios ou de calquer dereito dentro de Galicia non é un capricho. E valga a redundancia, un dereito, pero ademais un dos que se non se cumplen se traducen e se pagan en vidas humanas, en mortes e tamén en empeoramento da calidade de vida, como xa está a acontecer en os dicos datos. Polo tanto, non hai razóns para votar en contra da toma de consideración desta ILP. Non hai razóns para votar en contra, porque a evidencia e os datos nos din que a mortalidade por infarto é o doble en Lugo que noutras áreas, que se tarda o doble en desplazamentos. Non se pode deixar morrer a xente por unha cuestión económica. Non hai razóns para votar en contra, porque a situación das persoas con cancro é penosa, desplazándose moitísimos quilómetros, perdendo moitas horas das súas vidas e empeorando a súa economía. Non en van, os estudos din que ter cancro no noso país e no conxunto de Estado xa é caro. Lembremos que ademais de pagar polo transporte, agora moitas destas persoas que combinan outros tratamentos medicamentosos tamén os van cobrar. Lembremos o repago da farmacia hospitalaria ambulatoria ás enfermas e enfermos de cancro. Esa é a usura do sistema, usura que alimentan que les esquecen que o prometido e que les coseu voto aumentan o sufrimento da xente. Votar que non a esta ILP sería votar que sí o sufrimento, a pobreza e a morte. E finalmente, non hai motivos para votar que non, porque como xa dicen, unha ILP é a expresión da vontade do pobo, dos poucos resquicios que lle quedan a este réxime para que a cidadanía participe. Por responsabilidade, porque teñen razón, porque teñen dereito, porque piden milleiros de persoas, profesionais e pacientes, porque votar non sería votar polo sufrimento. Dende a Alternativa Galega de Esquerda, e tal e como solicitamos noutras ocasións nesta Cámara, imos votar que sí a toma en consideración desta ILP para que en todas as nosas provincias teñamos os mesmos dereitos sanitarios. Moitas gracias.